galego. É dicir, que eu tive 43 anos en América, 12 en Argentina e 23 en Cuba. Alguén leu Memoria de un Labrego? Como está, a primeira personaxe, quando o autor foi o propio personaxe, Balbino, non? Son eu e non son eu. Non son eu, na medida en que o Balbino, os pais de traballar a unha terra dun señor que, cando chegaba a fin de ano, tiña que levar a mitad da coida porque era unha terra. Meus pais non, despois eran campesinos pobres, pero tiñan terra propia. Non son eu, porque por lo tanto non había ningún manolito que me insultara, que me provocara. Tampouco, tive a sorte de non topar ningún desís na vida da escola, na vida do traballo, en la vida do paisaxe, dos ríos, dos montes, porque ese sí son eu, porque a miña infancia foi así, porque o lugar onde nací é así. Hai algunha razón por o que ao personaxe Balbino o chaman así? Non, eu conocí un señor preto da miña aldea que se chamaba Balbino, o señor xa maior, que pasaba para a feira de Bandeira sempre, a cabalo, chamabanlle Balbino. Era o único Balbino que había en toda a comarca. Por certo, tive un fillo Balbino e eu tenho un neto Balbino que é amigo meu. Pero como eu estaba na Argentina e ali hai moita emigración italiana, pois resulta que en italiano Balbino a un neno chamalle tamén Bambino. Así que entre o Balbino que eu conocer que me gustaba o nome e o Bambino nun país, nunha ciudad onde eu vivía en Buenos Aires, que había bambinos, pois puxinho Balbino. Pois Manolito era fillo do Ono Basterra que traballábamos para o Balbino. Entón amenazaba o outro neno, porque Manolito, aparte de todo, non é porque fora fillo do rico, era un descarado, era un mal educado, era un provocador, era mal. Si nosotros queremos, ustedes se tienen que ir de nuestras tierras. Si nosotros queremos, mi padre puede echar a tu padre a la tierra. Pues era unha forma de insultar ao outro neno que de su edad, continuamente. O xudío di que moitos pensan como ele ten ninguén se atreve a decir. Era en tempo de represión, era en tempo de escritar, entón, así que cuidado. Mira, hai unha serie de costumbres que conta Toño das cartas que lle manda a Lelo que xa estaban casi desaparecidas. Eu escribí eso, primeiro por un divertimento. Para divertirse, esas cartas equivalen, podeis chamarse que dedes en vez de cartas de mate e contos. Que lenda é unha invención da imaginación humana, non é unha historia real. Como tantas lendas, como a lenda daquel home que vendía centeiro cos cabalos, co cabalo cargado de trial. Chegaba ali, alguén, non sabe quen, recolleu o grau, deixaba os cartos e eu non podía contar nada disso. E o día que eu compraba a muller, non volveu o home que lle compraba o centeiro ahorita. Son lendas. Podes sacar outro libro? Sí, vai salir pronto unha novela que se vai chamar Esperando o leiteiro. Vai salir outro que se chama Cancela Aberta, que ten 100 artigos publicados na prensa antes. Os rapaces iban á escola cando chovían, máis dele, porque tiñan que traballar na terra. Entón, cando chovían, nos moveran e iban á escola. Cando iban á escola xa camiñara a pé 16 km. E ganábamos de ir da escola madrugando, ainda por iso. Cando non era ir ali, era traballar na terra. E ainda está por ver se os rapaces de hoxe con ordenadores, con luz eléctrica, nin palito, nin de con ordenador, con televisión, con radio, con teléfono móvil, con mellores colexios, mellor vestido, mellor alimentar, está por ver eles e son máis felices que aqueles.